Ben, moi bo día a todos e todos os responsables de medios que estén atendendo esta rolda de prensa. Esta rolda de prensa convocada por Compostela Aberta ten por objetivo presentarvos os contidos máis importantes da moción de urxencia que este grupo presenta ao pleno do vindeiro xoves, é dicir, de mañán. Nesta moción de urxencia reclamamos medidas decisivas, inmediatas para paliar os efectos da recente declaración do estado de alarma deste pasado domingo 25 de outubro. Ben, tal vez ata o domingo as administracións estatais estaban a expectativa dos acontecementos con diferentes interpretacións dos datos. O certo é que todos os datos apuntan a que esta segunda vaga da pandemia está sendo moi profunda e moi extensa e, polo tanto, cumpre tamén medidas importantes e restriccións importantes. Pero foi precisamente a partir do domingo onde xa está moi claro que se requiren, como decía, medidas decisivas, medidas urxentes que, por suposto, teñen que ser implementadas por o Concello de Santiago de Compostela, pero especialmente pola Xunta de Galicia. Hai apenas uns minutos, precisamente aquí, xunto ao Pazo de Rasoi, na Praza do Obradoiro, se convocou unha mobilización a todo o sector da hostelería e do ocio nocturno de Compostela. Foi emocionante ver toda esta praza ateigada de persoas que reclamaban e que defendían o seu negocio e o seu sector tan importante, a cultura e a hostelería para Santiago. Detrás destes negocios, que a día de hoxe están pechados, os da hostelería, os dos pubs, hai numerosas familias, hai numerosos traballadores e traballadoras que están nunha situación ao límite, están nunha situación agónica e, polo tanto, reclamaban, e toda a nosa solidaridade dende Compostela Aberta, reclamaban a Xunta un plan de rescate inmediato e menos retórica. Polo tanto, quería comenzar dando ese apoio a esta mobilización. Unha mobilización que lembro que precisamente é o propio decreto 926-2020 que indica responsabilidades concretas e decisións que non poden nin adiarse nin delegalas de findo, que son a Administración Central, os mesmos concellos que teñen as competencias. Son competencias autonómicas, polo tanto, o señor Feijóo, presidente da Xunta, ten que poñerse a facer eses deberes de urxencia. Sen embargo, o Concello de Santiago, pola súa parte, tralo estado de alarma a partir deste domingo, tendo en conta que un estado de alarma que se vai a prolongar ata o 9 de maio, non pode permanecer parado, non pode estar sen analizar de maneira áxil e resolutiva as necesidades coas que se vai enfrontar a cidade durante todos estes longos meses. Sobre todo, tendo en conta que o estado de alarma vai a ter claramente un impacto moi duro nestes sectores da cidade, nos sectores terciarios, vai ter un impacto moi duro na hostelería, nos bares, no ocio nocturno, nos pubs, na cultura que depende sinérxicamente tamén destes sectores para levar a cabo eventos e representacións, e tamén no pequeno comercio. Hoxe era unha tristura ver en todas as rúas de Compostela, na mirande parte delas, estes cartéis e estas persianas pechadas por mor das restriccións. E mentras este panorama lamentablemente cada vez máis sombrío e preocupante, tamén lamentamos que o alcalde Bugallo prefira ou continúe facendo previsións moitas veces absurdas, moitas veces fantasiosas e realistas respecto ao futuro de 2021, respecto ao futuro do ano 2022. Recentemente afirmou nos medios de comunicación que o ano 2021, a partir da Semana Santa, íamos a ter unha gran recuperación en materia turística e que iba a ser un bo ano. Non lle chegou con facer ese vaticinio tan optimista, senón que tamén dixo que o ano 2022 atreveuse a decir que ia ser excepcional. Ben, dende Compostela Aberta decimos que non lle tome o pelo a xente, que non lle tome o pelo aos composteláns e as compostelanas coa súa bola de cristal na que sigue fiando todo a esa ensoñación do Xacobeo, a ese turismo de masas que é un Xacobeo e un turismo, hai que decilo, que non vai ser tal. A recuperación do sector do turismo vai ser moi lenta e levará
claramente anos, precisamente por eso, porque vai a ser lenta, porque vai a ser dura e porque afecta a moitos postos de traballo e a un sector tan importante como a hostelería e a cultura. Precisamente por todo eso está esta moción de Compostela Aberta, porque hai que poñer en riba da mesa medidas concretas de apoio, medidas concretas tamén de reorientación da economía local. Urxe, polo tanto, reorientar a totalidade do gasto do futuro orzamento do ano 2021 e tamén reorientar o superávit do ano 19. A esta altura, estamos a 28 de outubro e temos, lamentablemente, que lembrar que este goberno municipal, que goberna en minoría, non convocou a ningún dos grupos, non convocou a Compostela Aberta tras esa carta que se lle enviou en agosto para sentarnos a falar dos orzamentos. Os orzamentos son a ferramenta pola que se pode traducir unha vontade política de resposta. Non hai tal, estamos rematando o ano e este goberno sigue sen diálogo e sen compromiso coa cidade. Tamén, como dicía antes, e cambiando en este caso agora outra vez a Xunta de Galicia, é a Xunta de Galicia que ten que asumir competencias e debe garantir medidas inmediatas. Por unha banda, medidas inmediatas de apoio, de rescate e de axudas directas aos sectores máis afectados polo estado de alarma e, por suposto, algo que xa debía ter feito hai moito tempo en previsión durante este verán, como é o reforzamento dos servizos sanitarios, o reforzamento da atención primaria, o reforzamento dos hospitais donde a maiores de todas as urxencias provocadas pola COVID hai moitas operacións e moitas citas e servizos pendentes de poder levarse a cabo. A Xunta de Galicia ten que poñerse xa a reforzar eses servizos nos que leva moitos meses de retraso. E o goberno galego o que ten que poñer recursos e propostas creíbles de promoción económica en sectores como os que estamos a dicir que están sufrindo, que están sendo golpeados de maneira profunda pola pandemia e nomeadamente polas medidas necesarias en materia de seguridade sanitaria que implican tamén o estado de alarma. Tamén non quería esquecer que hai que valorar, no caso do Concello de Santiago, o rol xogado polo transporte público, porque a prioridade aquí tamén é garantir a seguridade sanitaria e que calquera acordo coas empresas concesionarias sobre as liñas a ter calquer compromiso coas empresas concesionarias ten que antepoñer, por suposto, o interés xeral da cidadanía. E este é un tema relevante en canto aos aforos, en canto ao número de persoas que poden ir nos vehículos de transporte público. Con todo isto, e tratando de sintetizar, nos puntos do acordo levamos 5 puntos para instar ao Concello de Santiago e unha serie de puntos tamén para instar á Xunta de Galicia. Falamos de outros 3 puntos. Resumo brevemente. Falamos de medidas urxentes, decisivas e necesarias tras a aprobación do estado de alarma. Hai que convocar de urxencia o Consello Económico e Social. Dende o 22 de xuño está sen convocar e precisamente o alcalde Bugallo dixo que este iba a ser o órgano a través do cal se iba a canalizar a avaliación experta e en colaboración coa participación das entidades da cidade para definir as liñas para unha necesaria recuperación económica. Está sin convocar. Instamos a que se convoque e que precisamente as conclusións deste Consello Económico Social permitan e dirixan tamén as líneas de elaboración e aprobación dos orzamentos do ano 21. Segundo, convocar de urxencia a Mesa Municipal de Comercio con todas as asociacións de comercio da cidade e, por suposto, cos grupos. Se necesita diálogo, este goberno, como decía, goberna en minoría e precisa dese acordo con toda a corporación. Mesa Municipal de Comercio, un órgano convocado durante o mandato de Compostela Aberta e que precisa novamente ser activado para decidir cales son as medidas que tanto necesita o pequeno e comercio de Santiago. En terceiro lugar, convocar con urxencia tralo estado de alarma ao sector da cultura, ao sector da hostelería e do ocio nocturno e volver a sentarse e definir as medidas adicionais para implementar durante este vixente estado de alarma. 4. Unha medida
unha proposta máis concreta, pero tamén necesaria, que é a necesaria reorientación dos recursos destinados aos festexos de Nadal para realizar campañas que se poñan fundamentalmente o foco nas campañas de promoción do comercio, e habilitar axudas directas tamén para o comercio local, tamén para a hostelería e tamén para o sector cultural. Polo tanto, volvemos a incidir nesa crítica de que tal vez esta cidade non necesite tantas luces e tantos incrementos de orzamento en luces, pero sí que se necesita orientar os recursos económicos aos sectores que máis o necesitan vía axudas directas. Punto número 5, establecer a urxencia e a limitación do aforo dos autobuses do transporte público ao 50% con un aumento análogo no número de frecuencias e na porcentaxe, especialmente nas horas puntas, nas liñas que conectan os barrios cos centros hospitalarios e cos centros educativos. Por outra parte, nesta moción de urxencia, como decíamos antes, instamos a Administración que máis ten que poñer sobre a mesa, que máis recursos e máis achegas ten que facer. En primeiro lugar, que exerza esa competencia recollida no decreto mencionado antes, no decreto 926-2020, para que marque o límite de circulación. Escoitamos onte o presidente Feijóo manter a hora das 11 da noite nesta moción de urxencia. Nós instamos a Xunta de que haxa un período de transición para que a circulación das persoas se produzca o toque de queda a partir das 12, dando así máis marxen aos negocios hosteleiros para ir adaptándose a estas restriccións. En seguinte lugar, reforzar máis o papel dos recursos e servicios sanitarios da área de Santiago, como decía. E, por último, tamén instar a Xunta de Galicia que remate con ese mantra de que o Xacobeo 2021 vai a ser a solución a todos os problemas tan graves que está padecendo a cidadanía e os sectores máis afectados pola pandemia, e que reoriente o Xacobeo 2021 redirixindo parte desas axudas que estaban pensadas para grandes eventos que non van a poder ter lugar, que se redirixan claramente a habilitar liñas, que é o que pide o sector, de axudas directas e de fondos de compensación para a cultura, para a hostelería e para o sector comercial. En definitiva, poñerse a traballar, hai un estado de alarma que intensifica todavía máis a urxencia e a necesidade deste traballo. Nada máis, se tendes algunha cuestión, algunha pregunta, estaría encantada en poder volver a contestar. Nada. Bueno, pois nada, moitas grazas.